Vas por asfalto, curvas, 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 pero vas por dunas, vas por pedras. Ademais, esas pruebas son máis longas, non? Sí, ese é o tema. Porque, que, por canto, ejemplo... canto pode ser unha prueba longa dun Dakar nun día, canto é? Días de 1000 kilómetros. Pues tenemos... É como baixar a Cádiz nun día, pero por pedras. Por lo menos por monte, sí. Sí, eu comparo un pouco como o rally son sprint, os 100 metros lisos, sí. Ou tal, e o outro é un maratón. Maratón. O maratón. E o Dakar... E o Dakar é un maratón xa, de cross. Xa, digamos que é un claro. Ironman, o Dakar. Claro. O que pasa é que eu dime conta, estando ali, que é máis mental que físico. Hai que ter aguante. Sí, pero... aguante psicológico. Decir, bueno, tranquilo, sí. Non, acabo sí. de empezar... Eu sempre digo no, que vin a gorditos a acabar e aguantar. E outros que estaban super cachas preparados a tope, reventado chorando... Sí. Chorando. Sí, tan duro, ¿eh? Sí, chega momentos en que te desespera un pouco. Pero xa digo que é moi psicológico. A min gustame esa parte. Eu comparo moito coa vida. Co que te pasa na vida, ¿no? Que te caes. O que pasa que é resumido en 15 días. Penso que o teu irmán é máis filosófico que ti. Moito máis. Sí, ten un campo de visión. Este ten un campo de visión máis amplio, máis xeral, non máis filosófico, sí. Máis a vida, a carreira, a filosofía. A ti preocupache menos, a Sergio preocupache menos. Pero improviso máis. Sí. Improvisas máis. Sí. O que pasa é que Sergio para mí sempre foi un ejemplo de superación e de... E penso que o seu éxito é por cabezón. Nunca tira a toalla. E temos momentos en que todos tiraríamos a toalla, pero esa forma, veces. Esa forma de... Él, por día siguiente, se está pensando como salir, como buscar outro proyecto, e veña, busca esa vida. Eu penso que é o que engancha un pouco a... Porque ten moitos aficionados, non? Penso que é un pouco eso. Ese tesón, esa luta. E os vosos pais, como... Xa, aparte do que...